Pois hoxe estamos de celebración no Apartotel Arenteiro aquí no Concello do Carballiño. Por que? Pois porque se celebran a 8ª edición dos premios Arenteira. Sígannos porque vai haber moitas sorpresas e, por suposto, eses ben merecido homenaxe ás 3 persoas do mundo da cultura, do deporte e tamén a título póstumo. Don Iván do Campo, don Miguel García, familiares de don Elixio Villaverde, don Xosé Luís Sobrado, presidente do Galardón da Arenteira, don Manuel Bernardiz, presidente do Grupo Cerver, autoridades, queridas amigas e queridos amigos, benvidos. Benvidos, boas tardes e, antes de nada, grazas por acompañarnos un ano máis. Primeiramente, como non podía ser de outro xeito, quixera transmitir os nosos máis considerados parabéns aos galardoados pola súa merecida elección, desexando que o de hoxe sexa un día moi feliz e inesquecible nas súas vidas. Como digo, meus máis sinceros parabéns. En nome de Apartotel Arenteiro, quixera expresar o noso agradecemento a todos vostedes pola súa presenza neste acto desta Galardón da Arenteira, que nunha nova edición, neste caso a 8ª, celebramos hoxe mantendo a nosa fidelidade á decidida vontade que neste mesmo lugar expresamos hai 8 anos de facer un recoñecemento a aquelas persoas e entidades que ao longo da súa traxectoria vital
teñan recoñecidos méritos dabondo para ser merecentes desta distinción. O noso grupo segue apostando orgulloso por este modelo, que é un fenómeno social máis que consolidado. Non só pola masiva participación de entidades culturais, veciñais, educativas e deportivas na elección dos premiados, senón tamén polas constantes mostras de apoio recibidas ao longo destes anos por parte dos diversos estamentos, que hoxe vense refletidos nesta sala, representados por todos os axentes sociais das comarcas do Ribeiro e do Carballiño, a quen insistimos, expresamos a nosa gratitude. Agradecemento tamén para os medios de comunicación, que ano tras ano realizan un excelente traballo informativo para que este evento teña a cobertura que modestamente consideramos merece. Neste contexto informativo, por primeira vez na historia destas dúas comarcas, as novas tecnoloxías van a permitir que as imaxes e o son deste acto no que agora nos atopamos poida ser visto en todo o mundo polos numerosos conveciños repartidos pola xeografía a quen de paso mandamos unha forte e cariñosa aperta desde aquí, dende a súa terra. Finalmente, quixera expresar a gratitude a aquelas persoas que dun xeito anónimo colaboran co seu importante apoio e axuda para que este acto sexa unha realidade cada ano mellor, cun innegable esforzo para que todo saia como se desexa en calquera organización dun evento deste tipo, e que aportan esa grande área que tanto valor ten para nós, porque, como diría Cervantes, un grano no hace el granero, pero ayuda al compañero. Unha mención de recoñecemento final para os nosos acompañantes musicais, o coro de cámara Música Viva e os irmáns Félix e Cástor Castro, dos que non temos nada que descubrir, xa que uns e outros veñen avalados por unha impecable traxectoria no mundo da música coral e folk galega. Tamén o noso recoñecemento para Xesús Carballido, autor intelectual destas dúas simbólicas arenteiras e da placa que será entregada aos galardoados. Como dixen ao comezo, e repito nesta final, parabéns para os 3 galardoados, e grazas a vostedes, grazas a todas e grazas a todos, grazas polo aprezo que ano a ano amosan por este evento, desexando que pasen unha agradable noite e que poidamos seguir véndonos o próximo ano. Moitas grazas a todos. A continuación, cedo a palabra a don Manuel Amil, que procederá a dar lectura á acta do xurado, no que se acorda a concesión desta galardón da Arenteira nesta, a súa xa 8ª edición. Grazas. Bueno, moi boa tarde, empezando por un saludo afectivo aos premiados e ás súas familias, ás autoridades aquí presentes. Non nos nomeo a todos porque a lista é extensa, entón iba a consumir parte do acto e non é o fin. Ao público en xeral, aos organizadores, ao xurado, e, en definitiva, a todos os que un ano máis fan que este acto se consolide xa como un dos eventos importantes da sociedade tanto de Carballiño como do Ribeiro. Permítame só un pequeno inciso, e é que para min é unha satisfacción non só a nivel personal, senón que tamén falo en nome do xurado e da organización, que hoxe están presentes aquí os alcaldes de Carballiño e de Ribadavia, Paco e César. Pero tamén están os presidentes das mancomunidades do Ribeiro e do Carballiño, Lito e Paco, o Paco de Leiro. Eu sempre pensei e penso que as comarcas de Carballiño e o Ribeiro teñen que facer o camiño xuntos. Teñen que facer proxectos comuns que fagan que a calidade de vida dos nosos veciños e veciñas melloren. Ese é o fin da política. E ora xa, sin máis dilación, pois paso a dar lectura á acta do xurado que concede estes premios. Acta da reunión do xurado do Galardón da Arenteira, celebrada no Carballiño o día 25 de outubro de 2019.
Sendo as 20:30 horas do día 25 de outubro de 2019, reúnense no apartahotel Arenteiro do Carballiño os membros que conforman o xurado encargado da designación das persoas ou entidades nomeadas para recibir o galardón da Arenteira nas súas modalidades de deporte, cultura e ciencia póstuma. A saber, don Xosé Luís Obrado Pérez como presidente, dona María del Carmen do Pazo Otero, don Antonio Míquez Amil, don Manuel Amil Otero, servidor, e don Juan José Álvarez González como vocais. Actúa como secretario deste xurado en representación da Apartahotel Arenteiro, organizador do evento, don Juan José Torres Mosquera, con voz e sen voto. Iniciada a sesión e unha vez examinadas as distintas candidaturas presentadas a esta octava edición remitidas polas persoas e institucións con dereito a voto, tal e como se recollen nas bases establecidas que regulan a concesión deste galardón, para tal efecto e que se xuntan coa relación que acompaña esta ata, previa deliberación sobre as distintas propostas, este xurado acordou, primeiro, otorgar a Arenteira na modalidade de deportes a don Iván do Campo González. Segundo, otorgar a Arenteira no seu apartado de Cultura e Ciencia a don Miguel Ángel García Pérez. Terceiro, outorgar a Arenteira a título póstumo a don Elixio Villaverde García. O xurado tomou en consideración, no caso de don Iván do Campo González, un recoñecido atleta nacido en Ribadavia e hoxe por motivos profesionais, domiciliado fora de Galicia. É un deportista moi destacado nas especialidades de biatlón, maratón e mediofondo. Forma parte do equipo da Garda Civil, participando como tal nos campeonatos mundiales militares no ano 2015, celebrados en Corea. A destacar os numerosos premios conseguidos en probas disputadas, tanto a nivel de España como de Galicia, sendo un referente desas persoas que, coa súa constancia e dedicación, chegan metas que se propoñen nesas duras e difíciles disciplinas que practica día a día. O xurado valora no caso de don Miguel Ángel García Pérez, profesor de Física e Química durante varias décadas no Carballiño, hoxe xa xubilado. Leva destacado no seu labor de meteorólogo, que leva realizando dende hai 35 anos, coa recollida de datos na Estación Meteorolóxica do Carballiño, por el fundada e situada no Instituto Chamoso Lamas, onde exerceu a meirande parte da súa docencia. No ano 2018 recibiu o Premio Nacional de Meteoroloxía, converténdose no segundo carbañinés en recibir tan alta distinción. Con anterioridade xa recibira o Premio Galego de Meteoroloxía. A súa dedicación diaria a esta actividade e aos seus traballos de investigación sobre o clima nas comarcas de Carmiño e o Ribeiro constitúen un modelo na investigación local e son un referente a nivel nacional. Finalmente, no outorgamento do Premio Póstumo a don Elixio Villaverde García, o xurado considera que este doutor en Historia, catedrático desta especialidade, recoñecido investigador iniciado nos estudos da comarca do Carballiño, coa que estivo sempre comprometido, xa que seguiu cos do mundo da nosa emigración, especialmente da emigración a México, sobre a que fixo a súa tese de doutoramento. Tamén abordou outras vertentes históricas, como a de personaxes que tiveron que ver con temas da Guerra Civil. Foi tamén autor de numerosos artigos en revistas especializadas e de varios libros que lle valeron a concesión de prestixiosos premios como o Sotelo Blanco ou Vicente Risco. Xa falecido, foi nomeado fillo predilecto de Irixo, lugar do que sempre estuvo engaiolado. Por todo elo, este xurado, entendendo e valorando os méritos que todos acreditan, considerou ser merecentes deste galardón na súa octava edición, facendo constatar que, ademais, constitúen un motivo de orgullo e exemplo para os cidadáns que habitamos estas terras do Carballiño e o Ribeiro. Sendo as 21:45, levántase a sesión. Moitas grazas. Bueno, boas noites a todos e a todas. En primeiro lugar, facer un matiz. Cando Uriel nomeora os músicos, os irmãos Félix e Castro Castro, tamén esqueceunos de engadir a Álvaro Iglesias, co cual pedimos disculpas e, bueno, queda solventado o tema. Como digo, galardoados, ben queridos amigos e amigas, boas noites. Tócame falar un pouco en nome do xurado aquí presente desta oitava edición do Galardón da Arenteira, que teño a ben presidir desde o primeiro ano. Quixera en primeiro lugar expresar o noso agradecemento pola presenza
para un acto de tanta significación para nós, do que nos sentimos moi satisfeitos de formar parte. Agradecemento que, por suposto, tamén facemos extensivo a Partotel Arenteiro por seguir confiando en nós, nas nosas persoas, para levar adiante este evento, no que ano a ano 3 persoeiros obteñen o seu recoñecemento nesta sala na que nos atopamos. Como digo, para nós é un orgullo formar parte deste evento e desta pequena gran familia que conforma a xente que se move en torno á organización deste Galardón da Arenteira. En primeiro lugar, xa antes de nada, quixera mandar a todos os nosos conveciños que se atopan en calquera parte do mundo o noso saúdo, o noso recordo e o desexo de que se sintan presentes neste evento, que hoxe, grazas ás redes de comunicación social, están nos vendo e escoitando en calquera lugar do mundo, como digo. E dito isto, imos falar do premio e dos premiados. Un pouco completar o que xa se expresou aquí na ata, pero, bueno, un pouco por darlle un poquinho máis de énfase a todo o aquí comentado, non? Entón, bueno, como digo, para falar do premio dos premiados, di o refraneiro que o mellor premio non é telo, senón merecelo. Polo que toca facer unha pequena glosa sobre eses merecementos dos auténticos protagonistas, os premiados que van telo e pensamos merecen nada máis. E poderíamos dicir que os 3 galardoados teñen un mérito que resulta abondo para calquer posterior xustificación, o seren elexidos por aqueles grupos e institucións que están encargadas de tal cuestión, polo que para nós, o xurado, só nos quedou certificar ou ratificar dita designación. Pero, ademais desta válida certificación, compre darse a coñecer e recoñecer as traxectorias que, ao noso modesto parecer, axuden a unha mellor comprensión e coñecemento dos méritos contraídos polos galardoados ao longo das súas vidas. Vayamos por partes. Don Iván Campo González. Resultaba ser para min, ata hai unhas semanas, un perfecto descoñecido do mundo do deporte, teño que dicilo, concretamente do atletismo. Velaí que a sorpresa que levamos os membros do xurado cando vimos os numerosos apoios acadados na súa elección. Sen saber deste home máis que era un activo competidor na disciplina maratoniana, xa abondou para comprender de que tipo de individuo se trata. Un maratoniano só pode ser un loitador contra os elementos físicos e contra el mesmo. Unha persoa que obtén como único premio desa particular batalla a mesma gloria que inspirou a aquel soldado que recorreu máis de 42 kilómetros que había de distancia entre Maratón e Atenas para comunicar cunha aquela sinxela palabra de Nenica Kamen, vencemos, unha vitoria noutra batalla, neste caso entre soldados, sen mediar as tentadoras cifras actuais nas que se moven outros deportes e que traen á cabeza aquela outra frase de outro personaxe lendario, no caso do atleta checo Zapotek, que o noso galardonado conocerá ben, que dicía que un atleta non pode correr con diñeiro nos seus bolsillos, ten que facelo coa esperanza no seu corazón e os ollos na cabeza. Unha definición perfecta para unha disciplina que dá como grandiosa satisfacción persoal o feito de chegar a vencer a dor e o sufrimento físico e mental. Pero, ademais desta actividade maratoniana, o biatlón e o medio fondo son outras das súas especialidades. E como mostra, a recente vitoria, hai só 5 días, nos 10 kilómetros da cidade de Tarragona, que se ven a unir a un rico palmarés iniciado na súa infancia nas queridas terras do Ribeiro, para ir medrando en numerosas probas espalladas por toda a xeografía española e internacional, chegando incluso a competir en Corea co equipo da Guardia Civil, corpo ao que pertence. Dicir co seu permiso que, despois deste triunfo en terras catalás, enviounos unha mensaxe na que dicía que mellor forma de celebrar el galardón que cola vitoria de los 10 kilómetros Ciudad de Tarragona. Un orgullo para mí ser elegido para el galardón. Amigo Iván, o orgullo noso. No seu palmarés, como digo, xa iniciado hai moitos anos, ten acumuladas incontables triunfos en carreiras de Cataluña, en Valencia, en Galicia, etc. Por todoelo entendemos como unha xusta recompensa a concesión da Arenteira na modalidade de deportes e co desexo, penso de todos os aquí presentes, de que siga así durante moitos anos. Tamén cos nosos parabéns, e desde agora, seguro que moitos dos que aquí presentes, miraremos as páxinas dos xornais buscando a este home exemplo de esforzo, de sacrificio e de superación. Valores que os máis novos deberán imitar. Os nosos parabéns. Don Miguel García Pérez, por razóns que todo o mundo aquí presente coñece, teño a honra de levar teimando, discutindo ás veces e investigando con el un cuarto de século. E del só podería falar como amigo e como compañeiro moito e ben, pero hoxe non toca iso.
O que sí entendo é que no caso deste galardoado ocorre ao contrario que do noso amigo Iván. A pregunta sería, quen non coñece a Miguel García no Carballiño? Miguel é un home moi popular nesta vila, polifacético, profesor durante máis de 35 anos no Carballiño, hoxe xa xubilado, ademais de música e, sobre todo, o noso home do tempo. Persoa dunha ampla relación social, pero, curiosamente, quizáis, polo que resulta menos recoñecible, é, sobre todo, como investigador. Mellor dito, un exemplo de investigador. Un home loitador, meticuloso, de constancia, de teima, de dedicación, de generosidade, é dicir, un investigador puro, a vella usanza. Durante máis de 30 anos leva acudindo á mesma hora, día a día, os 365 do ano, á estación meteorolóxica do IES Chamoso Lamas que el mesmo creou e que foi mellorando con moitas dificultades en algúns casos de incomprensións, para lograr que o Carballiño e a súa comarca sexan unha das poucas que teñan recollidos centros de milleiros de datos froito dese constante labor diario de compromiso coa ciencia e coa paciencia do monxe que debe ter un bo investigador. Como froito dese traballo, ten publicado numerosos artigos, resultado das súas investigacións en prestixiosas revistas e publicacións de carácter nacional e internacional, estando presente en foros e congresos que teñen que ver co mundo do clima. Hai uns anos, como xa se dixo aquí, foi galardoado co Premio Meteoroloxía de Galicia e no ano pasado obtivo en Madrid o prestixioso Premio Nacional de Meteoroloxía 2018, como un recoñecemento a unha trayectoria nesta disciplina científica. Malia estar xubilado, segue acudindo diariamente á estación meteorolóxica e dedica agora parte do seu tempo ao labor divulgativo entre os máis cativos. O galardón é un xusto premio da sociedade do Ribeiro e do Carballiño a unha vida consagrada a ese cada vez máis de moda mundo da climatoloxía. É un exemplo a seguir polas novas xeneracións desta terra. Parabéns, amigo. Don Elixio Villaverde García, galardón a título póstumo, no que hai que dicilo, imperou a unanimidade do xurado para a súa elección. Historiador, doutor e catedrático de Historia, profesor, investigador, apaixonado e amante da liberdade e da súa terra. Elixio Villaverde foi un rompedor naqueles anos da transición nos que impulsou novedosas experiencias xunto con outros mozos do seu querido Irixo, tales como foron a fundación daquela Asociación Cultural O Testeiro, promoción do Premio Blanco Amor naquel concello e dun xeito especial daquela publicación O Orcellón e a Terra do Irixo, que serviu de punto de inflexión para os posteriores iniciativas sobre a historia local nesta comarca. Tamén participou activamente hai 5 anos na creación da actual Asociación Cultural Arracada do Irixo. Foi, ademais, autor de numerosos artigos de prensa e doutros recollidos en publicacións especializadas sobre diferentes temas históricos. Deixou pegada do seu paso polo mundo da cultura naqueles lugares onde exerceu como profesor, estando presente sempre en actividades e iniciativas de carácter cultural. Na súa tese de doutoramento abordou a temática da emigración galega a México, que tanta influencia ten nestas terras nas que nos movemos, non? No período anterior á Guerra Civil, converténdose nun dos meirantes especialistas galegos neste tema. Foi autor, ademais das obras Heróis e Mártires, a Segunda República e a Guerra Civil na Brabanza, que publicou no ano 1996. No ano 2001, publica Pioneiros na Corrente do Golfo, e quizá a súa obra, que foi, sin duda, posiblemente a súa obra máis importante e que tivo incluso unha segunda edición. E no ano 2003 ve a luz Gallegos en México, 1878-1936, Inmigración e Sociedade alén do mar. No momento da súa morte tiña rematado unha obra sobre a ruta dos arrieiros nas terras do Irixo que pensamos verá a luz dentro de moi poucas datas. Obtivo tamén, como xa tamén comentou anteriormente aquí a Mil, os premios Blanco Amor e Sotelo Blanco. Recibiu meses despois da súa morte o título de fillo predilecto do Irixo. Elixo era, ademais, dun gran conversador e conferenciante, unha persoa dotada dunha vasta cultura e un amante da arte dun xeito especial da pintura. Por todo o dito, pola súa bonomía e polo seu recordo, Águeda, Daniel e familia, os nosos parabéns. Para rematar, reiterar o noso agradecemento ás entidades que, cos seus votos, foron en realidade quen decidiron finalmente estes meritorios galardoados, desexando que sigan apostando por este galardón coa súa activa participación e a vostedes moitas grazas de corazón por non fallar nesta cita que xa resulta tradicional no calendario cultural das nosas comarcas. Grazas e beidós.
Caminante son tus huellas el camino y nada más. Caminante no hay camino, se hace camino al andar. Al andar se hace el camino y al volver la vista atrás se ve la senda que nunca se ha de volver a pisar. Caminante no hay camino, sino estelas en la mano. Se oyó la voz del poeta gritar: camina, Caminante no hay camino, se hace camino al andar, se hace camino, golpe a golpe, verso a verso. murió el poeta, La cubre todo el mundo de un país vecino. Al alejarse le vieron llorar. Camina, caminante no hay camino, se hace camino al andar, se hace camino, golpe a golpe, verso a verso. cuando el jilguero Es un peregrino, cuando de nada nos sirve rezar. Camina, caminante no hay camino, se hace camino al andar, se hace camino, golpe a golpe, verso a verso, golpe a golpe, verso a verso, golpe a golpe, verso a verso, verso a verso. Bueno, pues es muy satisfactorio para mí que hayáis contado conmigo para realizar este pequeño homenaje a Iván Docampo por toda su trayectoria y por sus logros en el mundo del deporte. Hemos elegido este maravilloso enclave, ¿no?, por todo lo que significa para nosotros, ¿verdad, Iván? Estas mañanas y tardes de entrenamientos, duros entrenamientos, siempre nos acompaña la lluvia y el mal tiempo en muchas ocasiones, pero tú has demostrado con tu perseverancia principalmente que te sobreponías a todo. Nos conocimos hace muchos años, ¿no? Tendrías 12 años quizás, hoy han pasado muchos años y bueno, simplemente creo que la palabra amigo pues define muchas cosas, pero también en este caso que te homenajean por tus resultados y tus logros, creo que principalmente yo me quedaría con todos los valores que has podido extraer del deporte y que le puedas ofrecer a cualquier niño que te observe correr por las calles de todo el Ribeiro. Pedirte que sigas con ese empeño continuo, con todo el empeño que tenías cuando tenías 12 y 13 años, que sacabas tiempo, además de los estudios, para pasar frío y seguir entrenando conmigo. Recuerdo muchos detalles que hemos compartido, entrenamientos en Semana Santa cuando todo el mundo estaba pues en la calle y tú y yo dando vueltas en el entorno de Rivadavia, y que creo que nos han marcado especialmente, que nos han formado como personas y que a ti pues entiendo que también te han marcado. Me
alegro mucho de que tus conciudadanos te reconozcan todo lo logrado y bueno, espero que lo disfrutes mucho, que te sigas emocionando con nuestro deporte y que sigas ofreciéndonos por las calles del Ribeiro, por las calles de Ourense, por las calles de toda España, todo ese talento que has formado a través del esfuerzo, el sacrificio y la pasión que has entregado. Un abrazo muy fuerte y que nos veamos pronto. Bueno, antes de nada, pedir disculpas por o son, pero ven así, mandouno un amigo de Iván desde Navarra, ven con ese fallo de origen, era polo vento, entón eso non o podemos usanar, pero bueno, eu creo que se entendeu claramente a mensaxe que quixo transmitir, non? Entón, bueno, pues imos a proceder á entrega precisamente do galardón na modalidade de deporte a don Iván do Campo, fai a entrega do mismo don José Manuel Soto, galardoado ano pasado con este galardón de Arenteiro. Boas noites a todos. Vou dicir unhas palabras, van ser breves. Gustaríame dar as grazas aos membros do xurado dos premios Arenteira por haberme elegido para recibir este galardón en recoñecemento a miña trayectoria deportiva. O cal me enorgullece enormemente por ser na miña terra, rodeado da familia, amigos e veciños, tanto da comarca do Ribeiro como do Carballiño. Todos estes logros acadados a nivel deportivo durante toda a miña trayectoria non houberan sido posibles sen o apoio dos meus pais, que só está meu pai, os meus irmáns, da miña muller Sofía, de Ana, María, e tamén do meu estimado amigo Manuel, que está por aí, acompañándome. Gustaríame compartir tamén este galardón con dúas persoas moi importantes para min, que son os meus adestradores, que non só me formaron como atleta, senón tamén como persoa. O compañeiro que estaba aquí falando é o meu amigo Rodrigo Domínguez Fernández, o presidente da Federación Navarra de Atletismo, e o meu adestrador actualmente, Pablo Díaz López. E para rematar, o máis importante que un se pode levar do mundo do deporte son os recordos, as vivenzas e os amigos que se fan. Entre estes amigos encontrase o grupo de Amarga Autotodo do Carballiño, que tanto apoio e ánimos mostráronme durante estes anos. Moitas grazas. Bueno, pasamos a entrega do galardón en Cultura e Investigación a don Miguel Ángel García. Fai entrega do mesmo don Luis González Tosar, galardoado na edición anterior deste galardón.
Ola, boas tardes. O presidente doume, o sea que non nos vou aburrir porque só me dou 2 minutos, espero non pasarme no tempo. Solo 3 agradecementos. Un para Pardo Hotel Arenteiro, Manolo, Uriel, Manolo, gracias por manter este premio que de alguna maneira ano tras ano pois pon de manifesto entre os veciños aquelas persoas ou entidades que desarrollan ou levan a cabo unha labor moitas veces, como ocorre neste caso co premiado, co deporte, etcétera, casi descoñecidos como veciños e, sin embargo, están a desarrollar actividades que ninguén conoce, pero que están aí e que teñen recoñecemento nacional ou internacional. O segundo agradecemento é para aqueles colectivos ou persoas que, de alguna maneira, colaboran, participan como membros do xurado, pero co seu voto para resaltar que están integrados na cultura, no deporte ou neses valores que ten que ter unha sociedade para ir pa diante, para evolucionar, e estas entidades ou estas persoas pois preocúpanse de saber, de buscar e de enterarse do que está a pasar no seu arredor. No meu caso, unha labor casi a veces ingrata porque te sintes os domingos ali no instituto solo e dis, eu estarei facendo algo que sirva para algo, porque a verdad é que todos os días ali, un solo casi o instituto casi asusta, porque teño ido, sobre todo cando teño algunha actividade posterior, ir casi de noite, abrir o instituto casi asusta. E un ali verse naquel silencio, pois mirando os termómetros e mirando onde ven o aire, porque xa digo que agora estou xubilado, son o encargado no pueblo de mirar onde ven o aire, porque é unha labor. Non pensedes que é fácil, sobre todo despois que che diga a muller, gracias, Rosa, que che diga a muller, pero ponde vas todos os días? Tú tens que ir ali todos os días. Bueno, pois sí, teño que ir mirar onde ven o aire. Entonces, porque despois pregúntanme, chego pola calle, e algún de vos que non me preguntara algunha vez que tempo vai a chover mañá? Bueno, pois vale. Entón, ese agradecemento a esas persoas que se preocupan de día a día ou ano a ano das actividades e das cousas que pasan no pueblo, no seu entorno. E xa, por último, o terceiro agradecemento a todos vostedes por estar aquí acompañándonos neste acto. Nada máis, os 2 minutos pasei. Gracias.
Conectamos ahora ca estación de meteoroloxía do IES Chamoso Lamas, donde llevamos dar paso a noso compañeiro Miguel, Premio Nacional de Meteoroloxía. Predicción do tempo para mañá na comarca do Carballiño. Desde a estación meteorolóxica do IES Manuel Chamoso Lamas, a única estación meteorolóxica que dá o tempo de forma unipersonal. Por exemplo, mire, chamaronos os de... Dios, isto sí que é cambio climático. Bueno, seguimos. Santo Uxío de Levas, chamano ante. Queren a mata para o fin de semana, pois non hai problema. Nos lle preparamos a mata. Terán unha temperatura máis ou menos sobre 9-10 grados de máxima e unha temperatura mínima de uns 3 graus. Así, en Tesa lle ven o porquiño. Tamén chamaron os de Veiga. Entón, eles queren poñer os allos. Non hai problema. O que queira boallal, co poña antes do Nadal, pois pa mañá que poñan os allos pola mañá, que non lle vai chover, e a tarde lle vai unha chuvia feble, co cal lle vai de maravilla. Despois, xa sabemos, as máximas, en donde? En Partovia, nas Caldas, sempre, unha máxima anual de 36, 37, 38 grados. Aquí xa no casco, pois, bueno, teremos chuvias fleves, choverá por todo o pueblo. Bueno, excepto debaixo dos soportais. Onde teremos a marea algo revolta é na estación do tren. Aí, señores, ventos fortes, a cousa aí marexada de fondo. Se teñen que ir buscar algún pariente, algún fillo ou eso, pois váyanse abrigados e con tempo, porque xa se sabe, se un tren sale de Madrid ás 12 da mañá, cunha velocidade constante, poñamos de 90 km por hora. Pois chegará ao Carballiño, bueno, pois, según a habilidade do mecánico que leve ese tren. E xa, sin máis, despedímonos hasta mañá con o noso refrán. Se chove no Grove, chove no Carballiño e graniza na Cañiza. E xa sabe, se queren a predicción do tempo unipersonal, conecten co noso canal. Bueno, antes de... Esto foi adrede porque pensaba que se iba a librar. Bueno, antes de dar, bueno, de pasar a entrega do último dos galardós, bueno, vamos dar paso outra vez aos componentes do coro que nos acompaña e os músicos, bueno, logo xa faremos a entrega do último dos galardós.
Coñecín a Elixo Villaverde en Compostela no ano 1973, cando ele empezaba a estudiar Historia e eu empezaba a estudiar Medicina. Ali conocino a través de Luis González Tosar, que eran veciños do Irixo, e presentoumo. Eu residía no Burgo das Nacións e ele estaba nun colexio maior ali ao lado. Despois, 10 anos despois, a casualidade fixo que eu viñera a traballar de médico a Irixo. Entón, aí foi onde intimei máis con el, non? Empezamos a intimar máis. E Elixo era unha persona que era fácil de intimar con ela, era moi impetuoso, eso algunha veces dificultaba a relación, porque era tamén moi teimudo, e todo eso, pero era unha persona con moita iniciativa, tiña moita iniciativa en todos os campos, e aí está o que ele aportou, non? Eu resaltaría solo, non o tema histórico, que ao mellor como investigador de historia, como profesor, que ao fin e ao cabo eu aí non o coñecín, pero sí no aspecto de home dinamizador, cultural, social e todo eso. En todos os sitios onde estaba intentaba montar algo, non? Ou unha asociación cultural, ou unha plataforma, como a plataforma que houve aquí para a defensa do monte, cando houve o tema de eucaliptización, que querían poñer os eucaliptos no testeiro, en todas as actividades, non? El sempre traballou nese terreo e era unha persona moi emotiva e, volvo a repetir, moi impetuosa e que non te deixaba. Como ele empezara cunha teima, tiñas que seguirlle ese ritmo, porque esas eran as súas características. E, bueno, traballei con ele en moitos proxectos, non? Que non ven agora aquí lembro algunhas cousas culturais e outras cousas tamén ecolóxicas, como xa repetín, e todo iso. Bueno, eu nesa época, cando me marchei do Irixo, que me marchei hai agora uns 15, máis, a 25 anos casi, e cando me marchei do Irixo, pois seguimos manteñendo a relación, ao mellor non tan constante, porque antes víamonos moi a menudo, sempre que viña ir ao Irixo ver os seus pais, despois a súa nai, que cando faltou o seu pai, pero bueno, seguimos manteñendo unha cousa moi constante, estuve ao tanto de todos os seus proxectos e, de feito, comentábame moitos dos que quería facer. Ese é Elixo. Bueno, finalmente, procedemos á entrega do galardón Arenteira póstumo, o título póstumo, a familia de Elixo Villaverde. Fai a entrega do mismo Uriel Bernárdez en representación da Parque Hotel Arenteiro. Subiros un pouquiño. Bueno, boas noites, autoridades, promotores do Premio Arenteira, entidades colaboradoras, membros do xurado, veciños e veciñas. En primeiro lugar, agradecer aos creadores do Premio Arenteira, traballadores e asistentes por facer posible que actos como este se leven a cabo e poidan seguir medrando ano tras ano. Noraboa por eso tamén. En segundo lugar, aproveitar para felicitar tamén a Iván e a Miguel Ángel polos seus respectivos recoñecementos en deportes, cultura e investigación. Quero sinalar que os estou falando tamén en nome de mi irmán, pero, sobre todo, en representación de todos aqueles que, como a nós,
levades hoxe con vos eses sentimentos de emoción e honra por este recoñecemento. Hoxe é un día moi feliz para nós, pero sería o máis se cabe para el pola orixe deste recoñecemento a súa terra. Esta, a terra de meu pai, foi inspiradora da súa obra e da súa vocación. Contaba como xa de moi neno se interesou por aqueles paisanos que paseaban por estas rúas en coches señoriais de alta gama, traídos de América. Pero se algo me destacou a min como fillo por enriba da súa obra foi a paixón, esa dinamización que decía Celso agora. A paixón, cando contaba historias como esta e como outras 1000, sempre cos ollos iluminados, falando dos castros deste concello, aventuras e lembranzas nos ríos de por aquí ou dos montes máis bonitos do mundo, os da Serra do Testeiro. Así o decía él, e así creo que lle gustaría despedirse nun día como de hoxe, sempre voso e de Galicia. Gracias. Moitas gracias. Bueno, tamén transmitir unha mensaxe da súa viúva que neste momento non, bueno, houberlle gustado estar hoxe aquí, pero foi imposible por temas particulares. E, bueno, expresar no nome dela o seu agradecemento, o seu recordo para neste momento tan importante como é o da entrega do galardón, e que sentía moito non poder acompañarnos no día hoxe. Dixo o agradecemento á organización e ao xurado deste galardón. Bueno, xa estou aquí para rematar, pero bueno, como vexo vos así bastante cómodos sentados, por vos roubar un par de minutiños, porque, bueno, casi non se notaría. Sen quitar o mérito que teñen os galardoados desta Arenteira do 2019, quería nombrar e utilizar este tempo que todas e todos me regalades nos meus particulares galardoados. Non sabía moi ben por quen empezar, pero penso que a primeira persoa que merece o meu recoñecemento é o noso mestre, o incansable defensor, e hasta podemos decir que o gurú, entre outras moitas cousas, da cultura carbañesa. Pídovos un forte aplauso para Xosé Luís Sobrado, presidente dos galardoados da Arenteira. E como non, imposible que deixe un discurso sen que aparezas nel. Injusto sería que non te nombrase. Inevitable sería non presumir dun líder como a ti. Unha persoa que escapa do sencillo, porque según el, iso seguro que non valga a pena. Que hai que facer as cousas prácticas. Camiño recto, non te compliques. Está moi ben, pero, bueno, para algunha xente, pois, é nos un pouco máis complicado. Citando a Castelao, digo que o verdadeiro heroísmo consiste en convertir os soños en realidades e as ideas en feitos. E así actúas ti. Grazas por ser o noso guía, pai, avó, amigo, compañeiro, pero sobre todo mestre da vida. Pídovos un recoñecemento, ahora sí, un enorme recoñecemento para Xosé Manuel Bernárdez, presidente do Grupo Cerver, promotor destes galardóns, meu pai. Non me sentiría a gusto comigo mismo
sen agradecer a presenza, con todos os respetos e evitando protocolos, da miña particular primeira fila. Quería dar grazas á miña familia por estar xuntos un ano máis, por poñer en máximo esplendor que a unión fai a forza. Grazas á miña parella, grazas á miña cuñada, meu irmão, aos meus avós. Sobre todo, grazas aos meus avós por estar hoxe aquí, porque síntome un galardoado máis. Grazas. E como din que o bo hai que deixalo po final, pois caso a parte, aí está a miña nai. Grazas por ser esa brúxula que tanto nos guía día a día. Grazas por ser esa discreta dama que desearía calquer rei nunha partida imposible de xadrez. Grazas porque ti ben sabes que eres parte fundamental de todo isto. Pero o que non sabes é que eres parte imprescindible de que todos estemos hoxe aquí. Grazas. Ahora sí que grazas a todas, grazas a todos un ano máis, grazas pola vosa presenza, grazas polo voso cariño, grazas polo voso agarimo, pero sobre todo, grazas pola vosa fidelidade ano tras ano, porque vós sodes o que mantedes vivo este galardón. Grazas. Bueno, ahora nada, pídovos que os levantedes, se podedes, para xuntos cantemos o noso himno. Pois séntome moi orgulloso por haber sido o galardonado para a trayectoria deportiva. Para min, que me dean un premio na miña terra das cousas que creo que é máis complicado conseguir e que máis enorgullece unha persoa.
Moitísimas gracias e enhorabuena. Grazas a vostedes. Sobre todo polo imitación do Manolito, que onde a gravastes? Onde gravastes o vídeo? Eso é secreto, señor Miguel, que non podemos decirlle. Vale. Non podemos confesar, pero gustoulle, non? Vale, bueno, teño que falar con el en privado. Non é, a cousa non queda así. Bueno, pero vimos que botou unha babuiña, Sí, é que me choran un poquiño os ollos. Noraboa, Miguel. Gracias. Agora falamos co premio, eu creo que máis emocionante da noite, que é a título póstumo cos fillos de Elixio Vilaverde, para que nos conten a súa sensación destos premios Arenteira. Bueno, emoción porque ademais para él sería especialmente emocionante polo feito de ser da súa terra, a súa obra dedicada á súa terra, bueno, con ganas de que empece a disfrutalo, que é un día especial e feliz para nós. Desde logo. Temos tamén a Águeda, que tamén é filla, que ela é a que Cecais máis emociona, non? Sí, un poquinho, sí. Sí, moi emocionante o día de hoxe. Si non me imagino. Estades, me imagino, contentos, non? Sí, felices, claramente. Cemento, ao fin e ao cabo. Sí, ao final con ganas de eso, de disfrutar o día como él querría que o disfrutemos e como lo disfrutaría, porque é un día especial. Moitísimas gracias. Nada, a vos. Alcalde, os premios, os galardóns Arenteira unen a moita xente e ademais nunha cita pois cando menos moi agradable, non? Unen a moita xente e recoñecen pois o traballo cotidiano de moitos veciños das comarcas do Carballiño e do Ribeiro que co seu esforzo día a día pois consiguen metas. Fundamentalmente eu creo que son os premios de superación e, dende logo como alcalde, para min é un orgullo e non me queda máis que agradecer a Parque Hotel Arenteiro e ao Grupo Cerver que anos tras anos impliquen neste acto que creo que ten moito significado, é un premio con moita profundidade sentimental. Moitísimas gracias. Enhoraboa aos galardonados. Gracias. Para min o primeiro foi un honor vir aquí, invitado por un gran amigo. Invitoume todas as veces, pero non pude vir, e insistín e me pareceu algo grandioso, algo maravilloso, e creo que hai que apoiarlo constantemente. É un pouco o que quería decir. Moi ben, pois moitas gracias. Dale, a ti. Luis Obrado, chegou o gran día, non, da celebración da Arenteira, dos premios Arenteira. Cal é o seu sentimento a piques de empezar esta homenaxe? Bueno, neste momento son momentos de un pouco de nerviosismo, porque claro, normal, despois desta semana intensa de preparativos, bueno, pues sempre estás un pouco pendiente de se che sae todo como ten que sair, pero por outro lado tamén pues, é un momento de moita satisfacción o poder recibir aquí, bueno, pues, os galardonados, as súas familias, os seus amigos, os seus veciños, e iso é o máis emotivo e o máis bonito para nós neste momento, non? Moitísimas gracias, José Luis. Nada, gracias a vos. Bueno, pois falamos tamén con Zeta, que hoxe queremos saber a súa impresión acerca destes premios Arenteira. Pois para min é un premio moi, o de Elixio Vilaverde sobre todo, moi esperado, deseado e emotivo, claro. Porque era un gran amigo, un gran compañeiro, desde o ano 80 o conozco. Era unha persona irrepetible, aunque é o tópico que se dice, pero este era de verdade, O sea que está vostede contento, non, deste premio para Elixio Vilaverde. Contento, emocionado, que ven toda a familia, e é unha maravilla, é unha maravilla. Moitísimas gracias. Además, gracias ao Arenteira, está se puxando por todos os premios que hai, que haxa máis, en vez de que haxa máis. Moitísimas gracias. Que vaya máis a cousiña. Gracias. Pois vamos a falar tamén co señor Ferradás, porque quixo asistir a estos premios Arenteira, donde premian tamén o deporte. Que lle parece a vostede? Me parece estupendo. Tamén me gustaría a min que me daran un premio. E pois todo se andará, non? Vamos a facer esa petición a ver se un día cae. Non me teñen, bueno, algún que outro sí que non me diron, pero en pequena, pero conseguí no seu xogando ao fútbol tamén moitos trofeos e era un orgullo prácticamente o
conseguir o que queren facer aquí é o mellor que se pode facer, porque se fortalece o deporte, e o deporte, pois, hai que darlle unha continuidade. Eu creo que o que organizou todo isto, creo que hai que darlle un 10. Moitísimas gracias, que disfrute. Vamos a ver tamén a sensación de Manolo Amil nesta 8ª edición dos Premios Arenteira. Pois a satisfacción, como non pode ser de outra forma, é moi boa. Eu xa creo que xa a 6ª edición na que estou no xurado. E, bueno, pois sempre é moi reconfortante ver a cantidad de xente que se vai xuntar hoxe aquí. E é unha forma de distinguir pois, a xente das comarcas de aquí ou de Ribadavia que sempre teñen que aportar algo á nosa sociedade. Entón, por eso, pois, estou moi ledo e moi alegre. Moitísimas gracias. A vos. Tia Torres, contenos un pouco pois, como viviu este acto, eu creo que tan entrañable, non? Dos galardóns da Arenteira. Bueno, pareceume un acto moi bonito. Sempre me emociono pois co que é o homenaxe póstume, porque ademais cando coñecía a persoa, porque fixose referencia que era do Irixo, porque el naceu no Irixo, pero o seu pai era de Alvarellos de Boborás, de feito Villaverde, ven de Boborás. E conocíamolo porque fun ás reunións que tiveron ao principio en Arracada, porque querían levar a cabo pois a recuperación do Camiño dos Arrieiros, que ele estaba moi implicado, e despois tamén nos roteiros culturais que fixemos o Concello antes de que el falecera, ele asistía aos roteiros, non a todos, pero digamos que a unha parte importante. Entonces sí que me emocionei, e aparte que o fillo, pois, este ali o fillo e a filla, sí que che rompe un poquinho o corazón. E con respecto aos outros premiados, pois no caso de Iván non o coñecía, pero bueno, a verdade é que as persoas que se dedican ao deporte, que é un sacrificio, e ainda por riba fan con gusto, pois a verdade que é un mérito importantísimo, porque a min que non me gusta nada, eu recoñezo que, bueno, vexo ainda con máis mérito se cabe, non? A verdade é que un momento tamén de risas, non? Con ese vídeo que se lle fixo a Miguel, o noso home do tempo. Non, e aparte que estuvo moi ben digamos, caracterizado, porque hasta con eses xestos do bigote que os que estudiamos con él sabemos que os facía moi habitualmente, sí que a verdade é que pasaba perfectamente por él, se non fora claro que se notaba que eran en clave comedia. E con Miguel, pois, é verdade que me deu clase tamén no Chamos Olamas, cando fixen ali a ESO e o bachiller. Despois tamén fun unha das alumnas que con él facía as lecturas do tempo, e dábamos despois na radio o tempo que iba a ser o día seguinte. É unha experiencia, bueno, que nunca se nos olvidará, e a verdade é que felicitacións ao xurado e tamén ás persoas que promoven este premio, porque é importante recordarse pois da cultura, do deporte, das persoas importantes que fan cousas importantes por as dúas comarcas. Moitísimas gracias. Gracias a vos. Recoñecemento nestes galardos da Arenteira para o deporte. E de deportes temos aquí aos nosos compañeiros e ademais amigos do noso Arenteiro. Que tal, Paco? Ben, todo ben. Viñamos hoxe esta reunión que había aquí, que foi unha verdadeira preciosidade, estamos moi contentos de estar aquí, e desde logo felicitar a esta xente, porque merecen unha grandísima felicitación. Manuel, me imagino que premiar pois en vida, non, a un deportista é algo que enche de satisfacción a todos os que levades o deporte na sangue. Sí, é un placer estar aquí, agradecer a invitación que nos fixeron desde a organización, estar presente aquí o Arenteiro aunque non sea por Arenteiro, pois estar aquí para un galardón no tema deportivo, pois moi contentos, que siga así isto crecendo, se non hai novedade, pois un ano máis estaremos aquí no Deportivo Arenteiro, o presidente e o vicepresidente. Moitísimas gracias. Nada, que así sea. Gracias a vos. Un saúdo. Bueno, me imagino que para o alcalde do Concello de Ribadavia é un honor, non? Pois que lle den un premio pois tamén a un veciño de Ribadavia, non? Por suposto, é unha honra e ademais é un rapaz que representa fielmente o que son os valores que hai que transmitir na vida en xeral e no deporte en particular, esforzo, superación, e é unha imaxe que fai grande a un pobo como Ribadavia. Ter unha persona como Iván, eu teño unha imaxe que lembrarei toda a vida, que dende pequeno Iván correndo sempre polas rúas de Ribadavia e sempre con ese chovera, fixera un calor tremendo, un rapaz que sempre estaba adestrando, unha sinal de esforzo continuado e en definitiva pois unha persona que se fai a sí mismo, se supera a sí mismo e que consigue pois transmitir o mellor del e o mellor de Ribadavia cara ao exterior. Por lo tanto, orgullosísimo e moitos parabéns para Iván. Parabéns tamén para o Concello de Ribadavia. Moitísimas grazas. Moitas grazas.
Señor Tosar, un ano máis aquí nos galardóns da Arenteira, non? Sí, efectivamente, un ano máis. E ademais encantado porque foi un ano moi emotivo no que, bueno, un dos homenaxeados a título póstumo foi un gran amigo meu, Elixio Villaverde, que desgraciadamente xa non pode estar connosco, pero que hoxe, grazas a estes premios, pois revivimos o seu recordo, a súa lembranza, para todos os que compartimos con el tantas cousas, pois foi verdadeiramente emocionante. Moitísimas gracias. Gracias a vos. Queremos saber pois a súa opinión, non, acerca destes galardóns Arenteira. A verdade que moi emotivos, non? Na súa primeira vez aquí para estes premios, non? Xa estive noutra ocasión pois como concelleira, pero sí que a verdade é que é unha honra estar aquí e sobre todo que para o noso pobo, para a nosa comarca, pois é todo unha honra recoñecer as persoas que fan cousas que moitas veces pois poden quedar entre comillas no esquecemento, pero que neste caso non é así. Pois por parte, como estivemos aquí tamén co alcalde do Carballiño, tamén estiveron representantes institucionais que dan fe da importancia deste acto, que recoñeceu neste caso pois a 3 persoas pois do ámbito cultural e do ámbito do deporte, un a título póstumo, e que, bueno, pois que para o Carballiño e para o Ribeiro, que neste caso pois Miguel Iván do Campo, pois do Ribeiro, representante do Ribeiro, e corresponde ao galardonado do deporte. E logo pois do Carballiño tivemos unha persoa moi recoñecida xa, que tivo un prestixioso recoñecemento a nivel nacional, como é Miguel Ángel García, que todos coñecemos, pois é unha persoa que no seu ámbito pois é todo un referente, e para nós pois como pobo é unha honra. E logo por outro lado, pois a título póstumo, pois na persoa dos seus fillos, pois tamén se recoñeceu a Elixio Villaverde, que bueno, pois que ten as súas orixes no Irixo. Bueno, pois como non, pois é un placer estar aquí no noso pobo, no Carballiño, recoñecendo a xente que de verdade merece, sobre todo que, por exemplo, Miguel, que tivo o recoñecemento dun premio a nivel nacional, pero sí que é verdade que cando o recoñecemento ven do teu pobo, sabe mellor. Entón, bueno, pois parabéns aos 3, en este caso o título póstumo a súa familia, que xa transmitín, e que, como non, están moi orgullosos, e parabéns, por suposto, aos organizadores de Apartado Hotel Arenteiro, que pon a nota e a importancia nas personalidades do Carballiño e da nosa comarca e do Ribeiro. Moitísimas gracias. Gracias a vos.